Boas noites. Hoxe comezou o proceso aberto contra o principal imputado da Operación Carioca, o proxeneta José Manuel García Adán. O fiscal impútalle delitos continuados de agresión sexual, ameazas e malos tratos contra a súa exmuller, polo que lle pide 27 anos de cárcere. O xuízo, propiamente dito, comezará mañá e case con toda a seguridade se prolongue ata o xoves. Hoxe só se practicou unha proba a porta pechada na que declarou a filla de García Adán, que é menor de idade. O proceso xudicial contra o principal imputado na Operación Carioca, José Manuel García Adán, polo maltrato e agresións sexuais a que supostamente someteu a súa esposa durante 6 anos, comezou hoxe na Audiencia Provincial de Lugo coa práctica dunha proba a porta pechada na que participou a filla menor do acusado. De momento, ahora lo único que se va a hacer es tomarle declaración a la niña, la hija de la pareja, que es lo mismo que ya hizo el juzgado de instrucción en su momento, simplemente reproducirlo, y mañana es cuando realmente comienza el juicio. Entonces, de momento, lo único que le puedo decir. En teoría, lo que la ley prescribe es que no puede ver, no debe ver la niña al imputado, pero el imputado también tiene derecho a que pueda oír a su hija. Voy a plantearlo porque en principio no estaba citado, salvo error no estaba citado. Lo plantearé porque en teoría sí tendría derecho a que pueda oír lo que dice. Na xornada de mañá, na que xa comeza o xuízo e se poderá ver no banco a García Adán, o seu abogado defenderá que as imputacións son totalmente falsas, algo que tentará demostrar. Sí, prácticamente lo que ya incluso se han hecho eco en los medios de comunicación, que todas las imputaciones que hay contra él que son falsas, y vamos a intentar demostrarlo en el juicio. Exactamente. Compre recordar que García Adán permaneceu 4 anos en prisión provisional despois de que a finais de 2009 se abrise un operativo contra a prostitución na que están imputados tamén axentes da Policía Nacional Local e Garda Civil. Un grave accidente ocorrido na madrugada do domingo acabou coas vidas dun home de 54 anos, veciño de Vilalba, e dun rapaz de 19 anos, veciño de Xustás. O sinistro ocorreu na estrada Luz 120, que une a capital da terra Cha con Meira, e nel víronse implicados 4 vehículos. Ao parecer, unha furgoneta conducida polo veciño de Vilalba e o coche no que viaxaba o rapaz de Xustás bateron de frente nun cambio de rasante. A furgoneta caeu por un desnivel, mentres que o coche do rapaz quedou atravesado no medio da estrada, onde foi alcanzado por un terceiro vehículo. Segundo el Progreso, minutos despois, un cuarto coche colisionou contra un motor que quedou tirado na vía. O balance foi mortal. O condutor da furgoneta morreu no lugar do accidente e o rapaz morreu tamén horas despois no Ula. Os ocupantes dos demais vehículos resultaron ilesos. En clave municipal, o alcalde de Lugo amosouse hoxe esperanzado de poder chegar a un acordo co Partido Popular para sacar adiante o plan de inversións dotado con 3,3 millóns de euros e que a propia oposición rexeitou no último pleno municipal. López Orozco dixo hoxe que votará as horas que faga falta para chegar a ese acordo nunha reunión que terá lugar este xoves. Eu estou esperanzado, de verdade, eu digo, porque vendo a proposta de obras que fixo o Partido Popular, hai moita coincidencia, como non podía ser menos, é dicir, porque coincide cas obras que propón o equipo de goberno. Si queren vostedes, as obras que propón o equipo de goberno están máis detalladas, é dicir, que se arregle o polígono do Ceao. Pois estamos de acordo e nós decimos que rúas do polígono do Ceao se deben de arranxar. Por lo tanto, eu espero que o xoves, xa que o señor Castiñeira non podía no resto da semana, nos podamos sentar e podamos chegar a acordos que benefician o conxunto da cidade nun dobre sentido. Primeiro, que a fan máis accesible, a fan máis transitable. En segundo lugar, xeneran emprego. Neste momento, que haxa unha administración que ten diñeiro para poder invertir é moi importante.
Por lo tanto, eu espero que haxa acordo, nos vamos, nese sentido, abertos a ese diálogo, sin condicionantes, nunca pode haber un diálogo con condicionantes previos, e poder chegar ao acordo, porque vamos votar as horas que sexan necesarias. Pola súa banda, o voceiro popular Jaime Castiñeira dixo hoxe que lamenta que López Orozco non se tome en serio esa reunión para negociar os investimentos. Castiñeira dixo que a día de hoxe aínda non recibiron a documentación coas propostas do goberno local. Que nos dá a sensación de que por parte do goberno municipal e por parte do señor Orozco non se toma en serio esa reunión nin esos investimentos, porque a día de hoxe, 3 días antes do inicio desas negociacións, non sabemos exactamente, nin temos un solo papel donde nos digan cales son as propostas do goberno do Concello, do goberno por decir de alguna maneira, pero que a realidade é esa. Nos fixemos fai 10 días unha serie de propostas, mandamos un avance das nosas propostas que supoño que terá o goberno municipal e que se irá podendo estudiar, e a nosotros, desde logo, nos gustaría poder ter tamén propostas deles para ir a esa reunión con un traballo avanzado, a menos que o que pretendan seña que esa reunión seña un auténtico paripé de cara á galería, pero desde logo nosotros non estamos dispostos a participar nas reunións desa maneira. E desde logo o que queremos ir é con espírito construtivo, pero tampouco nos deixaremos tomar o pelo. Vayamos avanzando, que se nos pasen documentos, nosotros os estudiaremos e iremos a esa reunión de alguna maneira con avances e con propostas xa concretas. Habrá cousas, é posible, polo que algunha cousa que trascendeu nos medios de comunicación que coinciden con propostas nosas, podemos avanzar. Seguimos pendientes de respostas a unha serie de preguntas que nos formulamos o día 1 e o día 4 de abril, donde queríamos saber que pasaba co tema da facturación. Para nós é importantísimo a aclaración do estado da facturación, de cantas facturas están pendientes no Concello de Lugo e que importe debemos aos proveedores, porque é que, en función deso, sabremos o diñeiro do que dispoñemos. Porque, lóxicamente, non é de recibo que non sepamos a estas alturas cantas facturas hai pendientes a final de ano. É dicir, nin moito menos. Entonces, o mesmo que o reforzo dos servicios eléctricos polo tema do descontrol na facturación que había aí. Seguimos sin ter absolutamente ningún tipo de resposta. O Concello de Lugo cédelle un local no CEI á Asociación Terras de Lugo. Segundo explicou hoxe a Edil de Economía, esta cesión gratuita débese a que esta asociación subvenciona a creación de empresas no rural con fondos europeos. O Concello vende ceder un local á Asociación Terras de Lugo, un local nas instalacións do CEI, do Centro de Empresas e Innovación, e o cedemos de xeito temporal e de xeito gratuito. Son un grupo, ademais, que se xestiona como GDR na actualidade e como tal xestiona os fondos do programa LEADER. E como decía, tamén un dos obxectivos do CEI é promover a creación de empresas non únicamente no medio urbano, senón tamén no rural de Lugo. Para iso, nos últimos anos, creouse unha unidade específica de desenvolvemento rural no CEI. Levamos a cabo tamén actuacións formativas vinculadas coa zona rural que poden favorecer tamén distintas iniciativas no rural, formación en turismo activo, formación en elaboración de derivados lácteos, tamén en mantemento de zonas verdes. É dicir, a formación no Concello se deseñou de xeito que fóramos quen de dar saída a xente no rural e de que crearan as súas propias empresas ou atoparan traballo en algún sector vinculado á zona rural. Por outra parte, tamén se levou a cabo o asesoramento de proxectos, especificamente no rural. Ademais, se atenderon proxectos dos 399 proxectos asesorados no 2013. Hai un dato moi importante, e é que 52 deles se corresponderon con emprendedores que pertencían a outros municipios rurais da provincia de Lugo. E este é un factor tamén que foi decisivo á hora de establecer esta colaboración coa Asociación Terras de Lugo. O Breogán perdeu onte ante o Huesca, polo que mañá se decidirá no Pazo
que equipo pasa ás semifinais. Os de Lisardo Gómez non estiveron ao seu nivel e pasoulles factura a baixa de última hora de Diouf. O Breogán e o Huesca xogarán mañá o terceiro encontro da primeira rolda dos play-off polo ascenso na procura dun posto en semifinais, onde xa os agarda o Burgos. O equipo de Lisardo Gómez chegaba a Huesca co único pensamento de finiquitar a eliminatoria pola vía rápida, pero ante si atopouse cun Huesca moi acertado, o que houbo que engadir a baixa do home franquicia do Breogán Michel Diouf, que non puido participar neste encontro e que é seria dúbida pro de mañá. O partido comezou co equipo local disposto a forzar o terceiro partido e así foi. Xa no primeiro cuarto acadaron unha vantaxe de 6 puntos que foron administrando ante un Breogán no que só Tyrus Magui foi capaz de opoñer resistencia. Creo que no ha sido un magnífico partido, ha sido un partido con fases nuestras un poco brillantes, sobre todo cuando hemos podido correr y salir en contraataque. Pero esto ha sido en pocas ocasiones, ¿no? Porque ellos ya lo hicieron en Lugo, pues en el momento que nosotros corríamos siempre hacen falta, ¿no? Entonces hace falta ver, o sea, en medio campo, pum, sin intención ni de jugar el balón, ¿no? Sino simplemente para cortar el contraataque. El reglamento no sé hasta qué punto eso se lo puede permitir, ¿no? Pero la verdad es que es así, por lo tanto hay que adaptarse a eso. Entonces, al no poder correr, pues nos acostaba atacar cada vez pues, en ataque estático. En la primera parte hemos estado acertados en la línea de 3, en la segunda ya no tanto, porque el cansancio va haciendo mella. Empate do Burela ante o Santiago, polo que os mariñáns terán que agardar ata a derradeira xornada para saber se xogan ou non os play-off. Pola súa banda, o Azcar perdeu ante o Xaén, no que foi o partido de despedida de Diego Ríos da afección lucense. O Burela terá que pelexar na derradeira xornada da Liga regular por entrar nos play-off polo título. O equipo de Juanlo Alonso xogaba unha final ante o Santiago Futsal, xa que o equipo que perdera diría prácticamente adeus ás eliminatorias polo título, pero despois dos 40 minutos non se solucionou nada, xa que ambos conxuntos xogaránse na derradeira xornada a súa clasificación. No partido ante o Santiago, o Burela sempre foi a remolque no marcador, vantaxe mínima pro equipo compostelán por 2 veces que os locais se encargaron de neutralizar. Incluso o equipo laranxa puido levar a vitoria, pero case sempre se atopou cun excepcional Juanjo. Agora o equipo de Juanlo Alonso depende de si mesmo para xogar os play-off. Na derradeira xornada, Jumilla e Ríos Renovables enfróntanse entre sí, polo que unha vitoria do Burela ante o Marfil mete os mariñanos nos play-off. Incluso cun empate podería valerlle o Burela sempre que o Santiago perda ante el Pozo Murcia. Pola súa banda, o Azcar Lugo perdeu pola mínima ante o Jaén, no derradeiro encontro dos lucenses como locais esta campaña, e no adeus de Diego Ríos á afección do Municipal. Os lucenses perderon por un gol de Lolo Jarque aos 2 minutos de encontro. Todas as ocasións que xeraron os de Diego Ríos despois morrían nas mans dun excepcional Prieto ou non atopaban o camiño da portería. Semellaba que os lucenses tiñan a pólvora mollada, xa que todos os seus intentos foron infructuosos. Ao final, ovación do público do Municipal para Diego Ríos e tímidos gritos pedindo a dimisión do presidente do Prone, Manuel Vázquez. Plácida victoria do C de Lugo ante a Ponferradina. Os de Setién non pasaron apuros e prácticamente certificaron a permanencia. Clara e contundente vitoria do Club Deportivo Lugo sobre a Ponferradina nun encontro xa bautizado como Derbi dos Ancares, no que prácticamente só apareceu o equipo de Quique Setién. O cadro albivermello dominou o balón e o tempo do partido durante os 90 minutos e non pasou ningún tipo de apuros, agás por unha illada ocasión de Belvis, mediada a primeira metade, que desbaratou con acerto Víctor Díaz. A falta de ambición amosada polo conxunto de Claudio Barragán propiciou un encontro plácido pros lucenses, que se adicaron a tocar o balón ata topar un oco para chegar á porta de Moldovan. Así, mediada a primeira metade, Víctor Díaz puxo o balón onde fai dano, entre a defensa e o gardameta,
Este non acertou a despexar o balón e o seu rexeite estrelouse en Sergio Rodríguez para abrir o marcador. Co luminoso favor, o dominio do Lugo foi máis abrumador. Así pasaron os minutos ata que na segunda metade un novo erro do gardameta visitante aproveitou no Iago Díaz para asinar o seu 7º gol nesta temporada. O tanto deu a tranquilidade que lle facía falta ao equipo, non no partido, senón na clasificación, que certificaba virtualmente a permanencia. Xa nas postrimerías do partido, Renela aproveitou un gran pase de Ernesto para asistir de novo a súa cita co gol. 3-0 e 3 puntos que dan toda a tranquilidade aos de Setién, que xa poden pensar en loitar pola fase de ascenso a Primeira División nas 7 xornadas que restan de campaña. A Alameda do Concello Ourensán de Ribadavia acollerá os días 2, 3 e 4 de maio a Feira do Viño do Ribeiro. Esta feira foi presentada no Consistorio lucense porque Lugo e Ribadavia están asociadas na rede de cidades históricas. Esta feira contará con importantes actividades enogastronómicas como obradoiros de cociña a cargo de Diego López e de Rafael Centeno. O Ar de Lucus, a historia, somos Ribadavia, somos socios nesa sociedade que hai, Sociedade Española de Cidades Históricas, que logo teñen algo maravilloso que é o viño do Ribeiro, algo que os lucenses sabémolo moi ben e que van celebrar unha festa do Ribeiro, non é a primeira, que queren vir presentala aquí a nosa cidade. E que sorte poder ser anfitrións deles nesta ocasión, como eles tamén serán anfitrións nosos para presentar ali o Ar de Lucus. Outro dos elementos diferenciadores desta feira do viño será a perfecta sintonía e armonización entre a alta gastronomía galega e o viño do Ribeiro. Para elo, temos preparado, como ben decía o presidente, no propio recinto feiral, unha aula interactiva e participativa para todo o público, onde os visitantes e o público en xeral poderán disfrutar durante todo o fin de semana, lle chaman show cookings, a min gustame chamarlle máis obradoiros de cociña, onde os mellores cociñeiros do noso país nos van a deleitar en vivo e en directo coa mellor cociña galega do momento e a harmonización destes pratos co produto estrela da feira, o viño do Ribeiro. Para este ano contamos con cociñeiros de recoñecido prestixio, como pode ser Diego López, elexido recentemente mellor cociñeiro do ano 2014 en Galicia, no Fórum Gastronómico de A Coruña, ou tamén o coñecido Rafael Centeno. Entre os días 4 e 10 de maio volve Lugo Máxico. Este ano haberá 3 galas, unha delas incluso terá lugar na Ponte Romana. Como sempre haberá importantes e coñecidos magos e este ano incluso un hipnotizador. E despois as 3 grandes galas que temos preparadas para este ano, as galas do auditorio, que unha será o domingo 4 de maio, que cando inauguramos, digamos, o Lugo Máxico, cando empeza o Lugo Máxico, cunha gala infantil ás 6 da tarde a cargo de Adrián Conde, que presenta o seu espectáculo Piccolo Camerino. O precio das entradas é de 5 e 7 euros, dependendo a zona. Despois, o venres, temos outra gala, que é a gala unipersonal. Digamos que esta é a gala máis especial que temos este ano, porque é un pouco distinto ao que estivemos facendo ata agora, non? Quixemos mirar un pouco polas distintas ramas da maxia, artes afines. Este ano vamos a traer por primeira vez en Lugo, vai actuar un hipnotizador que se chama Jeff Toussaint, é un mago que está, un hipnotizador, hipnotista que está triunfando por todo o mundo en festivais de moitísima categoría, como o Lugo Máxico. E, bueno, a verdade é que foi o primeiro artista que cerramos, porque creíamos que xa era un momento en que tiña que estar en Lugo un artista destas características.
Con esta noticia despedímonos, pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogalicia.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.